Espero que acepte o nosso nomeamento. Fai-te a entrega de um ramo de flores. Isso é para... O ramo de flores vão 10 rosas brancas. São 10 os componentes deste grupo normalmente. Então, uma rosa por cada membro do grupo. O diploma, aqui a Ana, o diploma é acreditativo do nomeamento. Leu, Ana, leu o secretário. Bueno, o título que lhe damos como medalha de honra diz así: o grupo de acordeonistas A, Bieito Blanco de Ourense, en sesión extraordinaria celebrada no día de hoxe, acordou o nomeamento de madrinha de honra a Ana Dorrego Taín, en reconhecimento ao seu apoio a este grupo. Este nomeamento reconhecerá desde esta data e con carácter vitalicio os direitos honoríficos e económicos previstos nos nosos estatutos. En Zarracós, Ourense, Día das Neves, agosto de 2016. E a continuación venen os membros, os 10 membros deste grupo, que máis ou menos todo. Moitas gracias a Ana. Ela acompáñanos a todos os sitios, grábanos os vídeos, mándanos, dá as súas opinións despois das actuacións, metes que se empata nesta cousa. Entonces, a verdade é que vai acompañando o seu querido marido Bieito Blanco, pero tamén é verdade que nos acompaña a nós cando vamos por aí. Así que moitas gracias, que nos sigas acompañando. Bueno, é verdade que unidos a todas partes, bueno, en primer lugar, porque claro, vou acompañando a Bieito, pero logo tamén vou acompañando a elas. E é verdade que son moi crítica, eh? Nunca lle digo que lle sale verme todo, porque cando lle sale mal, digo os fallos que teñen, e é verdade, non é verdade, nunca lle minto. E bueno, para min a verdade é un orgullo de que veñan aquí ao meu pueblo, e que, bueno, é que me guste. Eso, que para mí é un orgullo que veñan aquí e que vos todos os anos estéis aquí para, bueno, para escoltarnos. E que sigan vindo moitos anos máis, vale? Nada, o aplauso e pedes porque evidentemente Bieito ten que estar aquí, pedides, veñen sin ánimo de lucro, como sabedes, e veñen porque, bueno, porque yo gusta e por acompañar ao seu director. Por lo tanto, pido un aplauso, pedes moi grande porque o merece. Muchas gracias a todos.